Bueno, eu escollín o Campos Terra en primeiro por unha cuestión de proximidade, porque, bueno, pertenzo á provincia de Lugo, aunque non son de Lugo cidade, entonces era unha cuestión de cercanía, non? Pero tamén porque o campus conta con varias titulacións, entre elas a que eu decidín estudiar, que é o grado en Lengua e Literatura Españolas. Pois, en primeiro lugar, porque ten bastantes opcións, ten unha amplia gama de titulacións, tanto no campo das letras como no campo das ciencias. Tamén porque, bueno, conta con unha biblioteca moi importante, moi amplia e con moita variedade de libros que eu empreguei moito na miña titulación e con moitos servicios. E tamén porque aparte do que son as titulacións podeste formar noutros sentidos con cursos de verán, cursos de primavera e incluso na formación de idiomas.